Os escolares do CEIPO Grupo de Ribeira fixeron gala da súa faceta máis solidaria achegando as súas doazóns ao mercadiño celebrado esta mañá na Praza do Concello, no que os cativos intercambiaron alimentos por libros. É un mercadillo solidario que intercambia produtos non perecedeiros por libros. Temos moitos libros e moita xente trae a comida e lle damos libros. E xa nos viñen moita xente, está moi ben. Recolléronse principalmente alimentos non perecedoiros que serán entregados a Cáritas e ao comedor social. Fideo, aceite, macarróns, conservas, leites. Cogemos esos produtos porque tardan máis en caducar, entonces son máis bons porque, imagínate, un día quieres hacer, macarrones, pero tamén tienes fideos, entonces pues non te caducan tan rápido. Nada, pois que non aceptamos diñeiro, solamente comida, porque este obxectivo é que aquelas persoas que non teñen alimento nen recursos para vivir, pois darlle un pouquiño para vivir, comidas. Trátase xa da cuarta edición deste mercadiño que promove o Colexio Ribeirense dende o Departamento da Biblioteca e ata o momento a resposta da xente non puido ser mellor. Os libros que xa non teñen saída na nosa biblioteca ven por antigüedade, ven porque os nenos xa lle perderon o interese e tamén para ir deixando o sitio para novas coleccións que nos van chegando, facemos un expurgo. Entonces, eses libros participan no mercadillo solidario, entonces os alumnos traen un alimento e levan un libro. Como xa o cuarto mercadillo solidario, os libros que tiñamos anteriormente, cada vez que saíban máis. Entonces, desta vez, pedimos tamén colaboración ás familias, por se querían aportar algún libro para o mercadillo. Foi moi boa a participación, tanto de libros como está sendo agora mesmo de alimentos. A implicación de toda a comunidade educativa supón un aliciente máis para seguir promovendo este mercadiño en próximos anos, porque non hai mellor maneira de despedir o curso que con esta iniciativa, que ademais da súa vertente solidaria, fomenta os hábitos de lectura entre os máis cativos. Grazas por colaborar con nós.